políticos que formamos parte da corporación recollíamos nos programas electorais a necesidade de sacar adiante canto antes o polígono industrial para acelerar o maior desenvolvemento socioeconómico do Concello, crear postos de traballo e favorecer o sentimento de nova poboación activa no Val do Douro. Consideramos que neste momento se dan as circunstancias económicas favorables nas contas municipais. Eu creo que non hai máis que remitirse a outros decretos onde aparece un remanente de tesorería para gastos xerais de 1.842.000, creo que estamos falando de moitos cartos que quedan aí en remanente e que se podría facer ahora mismo a compra desos terreos, lógicamente, se non fora suficiente, creo que é máis que suficiente, entendo, pues podría que recurrir a crédito, que o Concello ten capacidade para endeudarse, e, por tanto, eu creo que pero, non sería necesario, nos poñemos por aquí, pues, se fora necesario, recurrir a crédito, pero o remanente que deixamos en tesorería é suficiente para dar este primeiro paso. Neste sentido, como concelleiro da corporación e portavoz do grupo de Son de Val do Douro Son Anova, someto a consideración do Pleno a aprobación do seguinte acordo: que se inicie o procedimento de expropiación dos terreos do polígono e que nos próximos orzamentos se incluya a partida económica necesario empregando o remanente de tesorería existente do exercicio anterior e, de non ser suficiente, recorrer a unha operación de préstamo ata completar o investimento total. Eu creo que canto antes demos un paso nese sentido, entonces, pues, someto a consideración do Pleno. Bueno, unha vez presentada a moción, pero con consideración, comparto o fondo desa moción. É unha realidade que o noso Concello necesita un polígono industrial, pero permíteme discrepar na forma, porque parece moi curioso que despois de estar 4 anos no goberno, a 2 meses de salir do goberno, propoñas isto. Se a situación económica é tan boa, fai 3 meses será a misma. Entón, non sei por que non iniciaste vos ese proceso. Seguindo ca exposición, onde a situación económica é favorable, evidentemente, hai fondos no Concello. Considero que a cantidad da que se fala non é real porque nós, a día de hoxe, no tempo que estivemos aquí, tuvemos que pagar facturas do ano 2018, facturas importes importantes, que estaban pendientes de pago desde que nós entramos. Non sei se sabías, pero había facturas pendientes de pago. Non, cantidades, da xuda no fogar, non sei se non conoces, pero había... Son importes... E hai outro problema nos presupostos de Estado, que, a pesar de que se quedaron, hai ese remanente, a verdad que houve un remanente do ano 18, é porque houve ese remanente, porque houve unha gran cantidad de facturas que non se pagaron no 18 que se pagaron no 19. É verdad que houve unha situación, bueno, complicada de transición, que non se puido pagar, pero o pagar no ano 2018, no ano 2019, as facturas do ano 2018, ocasionou un grave problema este ano. E o problema deste ano é que temos partidas do presuposto do 2019 totalmente agotadas. Entón, é dicir, que son unhas condicións favorables, temos uns problemas moi graves. De feito, hai empresas que xa non poden cobrar a día de hoxe porque hai partidas agotadas. Ti sabes cal é a situación, Antonio? O de pagar no 2019 as facturas do 18 foi un parche. Foi un parche que funcionou para decir pagamos os 18. Pero metemos un problema no presuposto do 19. Agora hai que recargar. Perdón, acabo de... Hai que recargar partidas, que hai que acudir ao remanente. Entón, estamos falando dun remanente que non é real, porque temos que recargar este presuposto para saber o que realmente temos. Porque este ano vai haber máis gastos. É dicir, temos a fecha de hoxe, partidas agotadas que, desgraciadamente, vai haber máis gastos nesas partidas. E hai empresas que a día de hoxe ainda non cobraron. Co cal, a situación non é a que se expresa aquí. Por outra parte, creo que non queda dúda, non quedou dúda, cando se comprobaron as comisións, de que este equipo de goberno se aposta polo Peixón, porque de feito creamos unha comisión dedicada, perdón, polo polígono industrial, porque creamos unha comisión dedicada a Peixón e ao polígono industrial. Entón, o que está claro é que se vai facer o polígono industrial, non o vamos facer no aire, vai ter un sueldo. Pero, si pensamos que hai que seguir uns pasos. Aquí, eu considero que esta medida é máis de propaganda, é dicir, pois nós propoñemos comprar o polígono, que é unha medida real. Porque vos en 4 anos non tomastes ninguna medida para desarrollar ese polígono. Fixestes alguna valoración dos terrenos. Ti farme aquí unha proposta, ou facedes un grupo de nova unha proposta de que reservemos unha partida de crédito para eses terrenos. Canto valen eses terrenos a día de hoxe? Desconocedosnos. Por tanto, estamos falando
tes unha cifra, Antonio? Non se sabe unha cifra porque non se fixe un estudio. A documentación que hai do polígono é dos tempos do PP de Juan Valleato xa. Non se fixe unha actualización. Hai que facer un estudio económico destes terrenos, saber canto vale, ter un plan de desarrollo. Se queremos ser realistas, porque o que non imos é comprar un terreno para poñelo a xestas. E máis, falar de pedir un crédito para comprar un terreno, poñelo a xestas, e non saber cando imos desarrollar ese polígono, eu creo que non é o favorable para o noso concello. Entón, nós se vamos a desarrollar, vamos a facer un estudio económico desos terrenos, hai que saber o que costan, hai que intentar chegar a acordos com os propietarios, ao mellor non hai que chegar, nalgún caso, a expropiación, pódense, tendo un valor, o valor de expropiación, podes chegar a acordos e incluso comprar algúns, o que facilitaría e quitaría as cousas, e a partir de aí, propoñer, ter un proxecto, un plan de desarrollo, porque ao mellor o polígono pode desarrollar por fases, pero o que temos que saber é se podemos levar a cabo, comprar un terreno, para despois terlo aí, en 10 anos, non lle poder tocar, e o poquinho é o merda. Entonces, puntualizar iso, tamén faço unha exposición de que ofrecer iniciativas privadas ou a Xunta de Galicia. Por a parte do vosso equipo de goberno durante os 4 anos propuxo xa ben, tanto a Xunta como non sei se hai constancias. Vou contestar se queres. Desde logo, documentación técnica aquí do polígono non hai ninguna elaborada nestes 4 anos. Non hai un estudio, non hai unha valoración. Entonces, as puntualizacións que me fixen. sí, contesta, pois. Con respecto ao remanente, unha cifra que fuñedes vos, eu sei máis ou menos o que quedaba, o que se pagou, porque evidentemente firmei os pagos, o que houve que pagar con cargos do 19, lógicamente, se pagou o 19, que quedaba o remanente do 18, porque non se usou. E agora, lógicamente, estamos falando de 400 e pico mil euros, que foi o que se usou para pagar o 19, e estamos falando de remanente de 1 millón e pico de pesetas reales. Bom, é que o polígono non tanto atrás. Entón, despois, un baixe. Con respecto a nós, nos fixemos, evidentemente, nós non fixemos porque simplemente non fomos capaces polas condicións de goberno. Nós non aprobamos ningún orzamento, se non se que se houbera incluído se déramos a aprobar un orzamento. Desgraciadamente non fomos capaces. Por eso non, porque intentamos en segundo lugar, a valoración dos terreos ten estudio técnico que iniciou xa o proceso de expropiación unha vez. O Partido Popular pedirá un crédito de 650.000 euros para eses terreos, e eu estuve reunido co estudio técnico e máis coa Xunta sobre o que son. A Xunta evidentemente dixome que neste momento, por eso recorri a iniciativa privada, porque eu non son iniciativa privada, pero a Xunta dixo que non collían 1 metro máis de terreo industrial, porque ten non sei cantos millóns de metros cuadrados sin edificar e que non asumen máis polígonos. E, por tanto, non nos queda máis remedio, porque así foi planteado. Se naquele momento se pasara a Xunta, outro galo cantaría ahora, e entonces non nos podemos evidentemente mudar. É un proceso, é un proxecto de todos. Eu non estou aquí botando valor, nin oportunismo, que a mí o oportunismo xa me superou hai tempo. Pero o que está claro é que se perde un ano máis nos orzamentos, o retraso no polígono vai perjudicar moito o concello. E aí estamos todos de acordo. E a necesidade de ter esos terreos, é verdade, primeiro é comprarlos todos xuntos, porque senón habría que volver a elaborar todo, habría que facer outra vez, todo o sectorial e todo o demás. E despois sí que se pode facer según a nova lei por sectores. Se podes facer unha primeira fase, pero a compra dos terreos ten que ser xuntos. A compra dos terreos é asumido, o Concello necesita terrenos urxentes, porque unha das cousas que quedou aquí sobre a mesa fai tempo foi a creación dunha nave que é unha necesidade urxente para agardar o material do Concello. Os camións da basura están a auga, os tractores están a auga, nos poderían hasta multar por eso, porque non estamos conservando o material que nos dan. E iso é un maltrato do material. Nós presentamos unha proposta para facer unha nave en outro sitio, se nos dixo que o sitio da nave era aí,
e desde logo retrasar este procedimento eu creo que é en contra do Concello e creo que agora se non chega o remanente non pasa nada, o Concello ten capacidade de endeudamento e creo que é o mellor endeudamento que se podría facer, por lo menos se estamos de acordo en que é necesario colocar aquí alguna industria. Eu creo que estamos de acordo. Podemos matizar, se é moito cargo, se é pouco, podemos estar. Pero, desde logo, esperar outro ano, e algún portavoz así ten manifestado tamén, esperar outro ano é facer daño ao Concello. Lógicamente, as empresas pastoras están aí, o valor dos terrenos está aí, porque o valor de inscripción está fixado, por suerte ou por desgracia, non son moitos particulares os que hai que negociar, estamos falando de 5, pois debería ser relativamente fácil. Xa se iniciara o procedimento, parouse, portanto, é dar un paso máis. Aí non hai ningún obstáculo, porque, desde logo, se temos os terreos, temos posibilidades de que se desenvolve. Se non temos terreos, entón, eu creo que é unha opción, desde logo, non é oportunista, desde logo é necesario, e, desde logo, creo que serán as mellores condicións para neste momento. No relativo a que é necesario, xa manifestei ao principio, no fondo sí que compartimos, digoche unha forma, e digoche porque nós sí tamén falamos con o estudio técnico, o estudio que fixe ese plan de sectorizacións, e aí é onde se valora nos aproximados 600.000 euros, pero nós falamos con o estudio técnico e di que a día de hoxe esa cifra non é real. Entón, por eso te digo, vos en 4 anos non fixestes, non encargastes un estudio para saber cal é a cifra real dos propios. Pois nós tamén. E dinos que hai que fazer un estudio de detalle. Entón, nós a día de hoxe non podemos votar, crear unha partida nun presupuesto que non sabemos de tanto é, porque non sabes o precio dos propios externos. Entón, claro, a cifra de remanente, e como vemos as manifestaxes, era 1.800.000 euros, agora acabas de decir que 400.000 euros Esas partidas, hai que recargadas, pero teñen que salir do remanente para recargar esas partidas. Pero todo o que non se lle pode decir é, Antonio, perdona, o que non se pode decir é que 1.800.000 euros para dispoñer como se queira. Non, hai que recargar partidas do 19 para asumir o gasto. Entonces, o que hai que ser é claro. É verdad que a situación económica non é mala, xa non era mala cando vos collestes fai tanto anos. Xa non era mala. Non era esta, pero non era mala. Non colleste o positivo. Ninguén de xunto. Ficades sobre 400.000 euros. Ou máis deso. Sí, que non se podía usar naquele momento, agora podes. Bueno, tamén hai que cumprir a regla de gasto, pero aí está. Exactamente, cumples. Bueno, pero Lo que se toma aquí, cumples. eu a día de hoxe estou pagando, levantando reparos e historias que quedaron das cousas mal feitas de antes. Claro. A ver, estáse pagando a xente que se prorrogaron. Os de secretaría, que non tedes, ahora claro, non é o mismo, pero eu non me de fora. Eu non mantenho para xa. respetemos o turno de palabras. Eu non me queixo de... Sí, eu non me queixo de secretaría. Digo que se están pagando contra reparos porque hai contratos menores que se prorrogaron, que non se poden prorrogar, vos sabedlo, e hai contratos menores que se prorrogaron. É ilegal. Está de facto vos, non? Pois ou facemos que a xente non cobre, Pero pero iso é heredado vos. coño, non é verdade. Sí, pero se damos logo. Como logo prorrogaxe o contrato de 4 anos. Creo que estamos mezclando. Sí. Os contratos prorrogados foron prorrogados no período anterior. Os prorrogados foron prorrogados no período anterior porque os contratos menores que eran improrrogables acabábanse e prorrogáronse no período anterior. E actualmente estáse intentando facer contratos menores por todos os servicios que se prestan no Concello e intentar cumplir coa normativa con referencia ao remanente de tesorería. Esa cifra non é real. No ano 2018 non se pagou prácticamente nada. Todo vai con cargo ao presupuesto 2019 que está totalmente agotado. O suplemento de crédito que se está preparando agota gran parte do remanente de tesorería, porque precisamente non se fixo no 2018 que había que facer, pagouse todo no 2019, este presupuesto que é prorrogado do 2015. Estamos falando de 400 e pico mil. Así, bueno, nesa cifra podemos nos mover. Cando veñen as cifras... O en 600 ou no que sea, teria que dicirlo de pero totalidad. claro, Pero non 1.800.000, eso non ten nada que ver con Entonces hai eso. máis, quita o remanente. Pero hai marxen, e agora estamos discutindo que hai unha cifra, unha evaluación de terrenos. O remanente ten moitas outras A finalidades.
estamos Sí, sí. de acordo co polígono ou non estamos. É o que hai que A miña proposta, a miña opinión xa está presentada. Eu, desde logo, vou votar en contra pola forma, non polo fondo. Vais a facer o polígono, vais a comprar os terrenos, pero non deste xeito, comprando ou reservando, sin ter un estudio de como se vai facer iso. E garantizo que o vamos a agilizar o máximo posible. De feito, nós si mantivemos contacto xa ca Xunta. Tedes algo novo nese aspecto? Bueno, mantivemos contactos. Eu, mentre non teño un dato oficial, non podo dar. Entón, mantivemos contactos, vais encargar un estudio técnico ou outra empresa que poida decirnos canto valen os terrenos, e despois podemos falar de cifras, pero propoñer aquí algo xeral, sin saber de que cifra falamos, por eso eu teño que votar en contra por eso. É que non temos nada claro. É dicir, vamos comprar os terrenos, reservamos partida de canto. Canto poñemos de reserva? 1 millón de euros. Os orçamentos terán esas cifras postas. Pero daquela dá para razón que hai que facer o estudio de canto vale o terreno. Hai que fazer o compromiso para adquirirnos. E despois, lógicamente, hai que aprobar. Se non fala o compromiso, A nosa idea, tal como hemos existido, creou a comisión, pero hai que ter unhas cifras e ser realistas. Entón, esa é a miña opinión. Bueno, a vosa opinión está, a opinión do Partido Popular, vale, a opinión do Grupo Socialista. Nos imos a votar a favor da moción. Si que me gustaría que establecésemos que cando presentemos mocións por unha cuestión de cortesía, si nos podes facer chegar para poder valorarlas, non o digo por digo por calquera de vos que presente, nós faremos para intentar valorar a mellor de ter un posicionamento. Así imos votar a favor, tendo en conta de que é unha cuestión xeral, de que probablemente os datos que fixastes que se refira concretamente ao remanente, que non poida ser así finalmente, porque está suxeto a muchísimas variacións, para irnos votar a favor como unha forma dun compromiso público polo polígono industrial de Valdobra, que é unha cuestión que compartimos. Son conscientes de que vai haber moitos cambios. Isto é o noso compromiso que dou cas comisión, é unha opinión. Grupo de Terra Galega? Sí, que os cousiños, sabes que neste punto, durante os 4 anos, discutimos moito, e non era por supuestos, dixo que non tiñas ningún problema comigo para falar, en aquel momento, para levar adiante. E sí que podemos xa unha reunión deste tema, e sí que nos dixeron que o que faltaba, sobre todo, que non estaba ajustado a realidade, que era o tema do estudio económico civil, que aí llegaron as valoracións. unha variación, evidentemente. Claro. Eu propoñeche, como tú me has proposto, cando que gobernabas, moitas veces cando traíamos alguna moción, antes de nada, que se de urgencia, había que votar, se aceptaba a urgencia, e obviamente eu, como grupo, voto a favor da urgencia das semanas. Fui presentada antes de... Xa, como dixo que se presentaba como urgencia, por O eso... orden do día, A ver, tiña que ir no orden do día. O que pasa é que cando fixemos a convocatoria estaba presentado no registro. Cando entregaron en secretaría xa pasou, o sea, xa estaba enviada. Entonces, metémola en urgencia, pero sin votación porque tiña que ir na orden do día. Neste caso, a urgencia como xa que cando o Vai nese punto, pero non é de... Esa convocatoria do pleno. neste caso, nós non o día como se dice ningún. Bueno, estaba dicindo que faltan uns pasos intermedios, como eu son os que hai que facer. Eu pedía que fixeras como nos pedix a nós moitas veces que deixara sobre a mesa hasta que se veña con esas cousas. O espazo está pedido, e digo que está pedido os primeiros. Está pedido porque sabes que o motivo dos temas que máis me importou durante os 4 anos pasados foi o tema do polígono industrial, sobre todo, xa non falaba por atraer unha empresa de fora, senón porque non nos marcharon as empresas de Valdobra, porque non importaba. Eu penso que debería haber o estudio, e unha vez podemos falar de expropiación, ou incluso, son poucos propietarios, ou mellor, temos que reunir aos 5 propietarios, son 5 propietarios de 7 parcelas. Mais fácil non podría ser que primeiro reuniros e falar con eles, obviamente. Se hai un proceso máis rápido que a expropiación, pois había que fazer outro proceso. Se está todo, supoño. Non xa poñer unha expropiación que sabes que é máis lenta. Eu poño aquí, lógicamente, o método que se siga é do goberno. Si pode chegar a un acuerdo, lógicamente non pode chegar a unha expropiación, pero imos a partir dos precios de expropiación, evidentemente para falar coas persoas. Ese é un problema vosso. Agora, despois, o compromiso de incluir as partidas
pero o proceso está iniciando onde estaba parado, que é como este estudio económico. No momento que teñamos estudio económico, A ver, o estudio é cando chamamos a é xente para reunir. estudiar a empresa, valor dos terrenos, exposición, eso. E a partir de aí fazer o que deciden. Nós non temos a proposta que temos. O meu compromiso é de fazer o polígono, que já falamos en moitas ocasións, o polígono vai se facer. Penso que hai outros métodos que sean mellores para o Concello, tanto económicamente, pode-se chegar a un acordo con os propietarios, como o Óscar. Penso que o Pierre sería para min a última das balaxas, que era estudiar todo, queremos mirar todo ben, pero bueno, desde independientes, o compromiso tero totalmente, vamos. Ben, entonces, manter a proposta, votas a proposta, votos a favor, votos en contra, eu que a favor. Entonces, non se aprobas. 5 a favor, 6 a favor. Pasamos ao punto 14, rogos e preguntas. Bueno, temos como rogos un rogo do Grupo Socialista. Digo, quero ser o teu rogo. Seguridade vial de Dialogar este corroga, os que pasamos os plenos. Nos, a ver, temos dous rogos. O primeiro deles é, bueno, referente a propostas que nos fixa a xente, non? Tendo en conta que o 2 de maio os grupos que hoxe liderados o goberno votastes en contra da travesía, non? Que transcorre por Bambilla. A cuestión é que, como eu creo que é unha cuestión que compartimos todos e todos, que existe un problema de seguridade e concretamente existe un problema de visibilidade nos cruces concretamente de Bambilla. Entonces, non sei se tedes previsto algún tipo de actuación, se tedes previsto volver a pillo do tema, pero de todos os xeitos, de forma urgente, gustaríanos que fixerades ou levardes a cabo as actuacións pertinentes ante a Diputación da Coruña, que é a propietaria da carretera, para establecer algún tipo de mecanismo, algúns volados ou unhas macetas para que non se aparten neses lugares e favorecer a visibilidade e dotarlo de seguridade, xa digo, de xeito provisional. E despois, por outra parte, tamén nesta mesma travesía, que tamén se lle de cumprimento nos escritos que se presentaron xa hai uns anos, que facían referencia ao establecemento dun paso de peóns real, porque hai moitísima distancia entre o que está na panadería e o que está dentro das cañatas, entón, máis ou menos dentro do tanatorio, que é un sitio onde pode ter os puntos, e se presentou no seu momento, eso axudaría a que se reducise a velocidade, aportaría seguridade na estrada, entón que fagades tamén as xestións oportunas ante a Diputación para intentar dar solución a esas dúas cuestións. Bueno, contesto este rogo, estamos de acordo, que fai falta aumentar a seguridade. Faz referencia a reforma da travesía, foi un proxecto que creou unha división social, rechazouse. Por a nosa parte, se a Diputación mantén o compromiso de invertir en Valduba, Diputación que presidiu ese Partido Socialista, se ten o compromiso de seguir mantendo os cartos, estudiaremos un proxecto que teña o maior consenso do pueblo para mellorar esta seguridade. Fago referencia, bueno, aos escritos de tal, aí podeche contestar igual mellor o concejal de seguridade que conoce o tema xa. Tenes o escrito que nós presentamos o 19 de diciembre de 2016, presentamos un escrito exactamente por esas asociacións que dis, tamén, a parte outro abaixo, sabes onde está o edificio, bueno, os primeiros edificios, tamén lle pedimos. O de arriba, obviamente, máis puxemos que ao toparse encima dunha curva, xa sei que non aceptaban, e pedíamos 50 metros máis arriba do tanatorio. De feito, ainda unha vez que nos a Diputación falábamos algo ao alcalde de Lebría, que era o programa de obras, pero nese caso despois non houve contestación máis. Dixeron que cando pasara o mantenimiento de carreteras, que se miraba, pero nos pintados Foi presentado a Diputación pola súa parte, non sei se Antonio fixo unha presentación a Diputación disso, xa descoñezo. Sí, 19 de 2016.
bueno, simplemente que se fagan os trámites que se sentimos do goberno municipal, se sacamos os correspondes. De todo xeito, xa che digo, se existe compromiso por parte da Diputación de invertir aquí, que, oye, é o teu partido e tamén podes facer alguna presión, Ai, que... Vamos a ver. contaremos. Vamos a ver. Non gobernaremos por eso é un comentario horrible. No, non son comentarios. Eu non sei, No, o que meu goberna compromiso, para o todos. meu compromiso, Se votan é para Pero, os que non lle votan. pero está claro que as obras son para todos. a ver, como te dixiste, E o goberno é de todos. Claro, o goberno é de todos. Pero evidentemente, o meu compromiso con Valdudra está desde o día 26 de maio en adiante, e tempo seguro que donde podamos recibir a axuda, recibiremosla, a Por eso non hai Diputación, máis que ir á xunta. bueno, perdona, o público non pode falar. A Está falando A Diputación ten uns criterios, como dixen moitas veces, que son objetivos para todos os concellos. Estou convencido que se vos acudides á Diputación con un proxecto reunido os requisitos que teñas que reunir, estou convencido de que o presidente da Diputación, o responsable de obras, de seguridade, de todo, Pues por a nosa parte, cando se pida, mas comunicaremos para explicar eso. Bien, pues pasamos ao seguinte ronda. Sí. Bueno, o seguinte rol vai relacionado coas festas da migrante. Bueno, no pasado mes de agosto, como a costumbre, celebramos as festas da migrante. Este ano con unha novedade, foi o acto institucional que descoñecemos a quen correspondiu a organización, se o propio Concello ou a organización, pero neste caso nos acudimos a dito acto por entender que, bueno, formaba parte das nosas responsabilidades como representantes de todas e de todos os dubres e dubresas, pero queremos manifestar aquí o noso desacordo por quen acudiu para ese acto, non? Entendemos que, así o comentamos, que existen personas que son máis representativas para os emigrantes de Valdudra, sin ter que recurrir a un representante político, que poden vir a Valdudra, como hoxe vai un representante a solicitar o que se quere solicitar, pero creo que hai espacios para ambas cousas, e creo que as festas de todas e de todos deben de correspondernos pois a todos e non só que son partido político. Entón, o noso rogo vai no sentido de que, se para o ano que ven se mantén e se organiza dese xeito, se fai un acto institucional, que non se faga pensando só non, que se faga buscando a persona que represente do mellor xeito posible a todos os emigrantes ingleses. Bueno, referente a eso, creo que estamos confundindo cargo político con cargo institucional. A persona que veu ao emigrante era o secretario xeral de Migración, que podía ser de calquera color político. Neste caso, era do Partido Popular, como podía ser do PSOE ou do... Eu creo que se poñemos en dúda que un secretario xeral de Migración non é acorde a vir a unha festa de migración, algo falla. A decisión foi conxunta do Concello e a Asociación Cultural Emigrante que colaboraron para facer. Comentouse, para nós é un cargo institucional, xa se digo, non é un cargo público, evidentemente, pero mañá se temos unha reunión co presidente da Xunta, entón nós non podemos decir porque é un cargo político. Señor alcalde, unha reunión ou unha visita dunha responsabilidade pública ou política é diferente a unha festa. Entendo que viñase a festa incluso, pero sí que creo que, pois, a hora de fazer un discurso, de representar, ir a unha festa e de aplaudir, que hai persoas que representen mellor. Son Bueno, son apreciacións, evidentemente. Se estuveches, ti creo que estuveches, sí, se viras, por Antonio si que veo a feira, se viras a relación ca xente, o secretario xeral de Migración visitou todos os países, había moita xente na feira que era emigrante, estuvo comentando con ele de estar alá, visitou todos os países, entón, houve xente que se emocionou, entón, dudo, sí, se non tuveche hasta o final, pero houve xente que tuvo un discurso emotivo co secretario xeral de Migración. Entón, é unha apreciación túa, eu digoche que, por a nosa parte, non sei a asociación, para ese conjunto, eu comparto que se invita ao secretario xeral de Migración, a parte disso, puntualidade, que colaborou co Concello, poñendo o grupo musical, bueno, que fixo a actuación arriba, máis a Andrea Pousa, que ten un costo importante, e máis, aproveitando, como xa te dixen antes, se queres invitar a festas do emigrado, ao presidente da Diputación, a quen sexa, calquera autoridade que veña a Valdudra, porque mira, o feito de que viñese o secretario xeral de Migración puxo a Valdudra no telediario, porque retransmitiuse o acto institucional. Entón, calquera cousa que contribuye a que Valdudra Medio, que se expoña ao público, favorece.
contribuiu, xa che digo, con eso, que non poderíamos pagar desde o Concello. A Secretaría Xeral de Migración, estou convencido de que ainda sin ofrecerlle que viñase a dar un discurso a Valedubra nunha festa de migrante, e sendo do Partido Popular, Claro, pero e sendo do Partido Popular, non teria aí estás dicindo tamén que é partidista. Sí, é que aí, aquí trouxeron a Andrea Pousa, aquí sí que trouxeron, ves? Non sei se teñen os criterios obxectivos, eu non sei se teñen os criterios obxectivos para traer a Andrea. Pediron para outro Temos lado. personas de emigración, por favor. Un pouco de seriedade con este Aquí tema. estamos falando dun acto, non estamos falando dun acto. Cuidado, A Secretaría Xeral de por Migración favor, colaborou. emigración ten que facer máis cosas por os emigrantes, que Respeto ao facer turno de unhas- respeto ao a turno de colocar palabras. unhas flores, Se por despois favor. queren facer alguna anotación, Por favor, falamos. por favor. Respeto ao turno de palabras. Só non che pido eso. A Secretaría Xeral de Migración colaborou na festa do migrante, a festa, creo que o Que carácter. colabore cos emigrantes. Checha, respeta ao orden de palabras, por favor. Que No, queres votar. no, non te voto. É que é Pero hai que demasiado respetar. sensible ante este tema, perdona. Todos temos Pero emigrantes. demasiada Todos temos, sensibilidad. Teresa, todos Por temos favor, familia emigrante. por Todos. favor. Eu creo que hai que respetar o turno de palabra. A Secretaría Xeral de Migración colaborou. Para mí foi un aporte. Non che quepa duda que dentro dun ano hai eleccións autonómicas, aínda que entre outro color político, por parte, se eu sigo no goberno, invitarei igual a Secretaría Xeral de Migración, oxalá siga colaborando con nós na elaboración das festas, vai ser decisión deles, polo tanto, de carácter político, sinto discrepar. É unha apreciación, ademais, de feito, invitamos a todos os grupos, por a nosa parte, intentouse, nin se fixo nombramento a ningún partido político durante o ano, polo cal eu discrepo desa apreciación. Respecto a isto, eu manifestei a miña ausencia a ese acto precisamente porque considero que se confundiu o partido coa festa. E eso non é bo para isto. Nada máis que eso, pois a Secretaría pode colaborar e pode fazer as cousas, pero eu creo que confundir o partido que no goberno coa festa non é bo. Pero manifestamos en unha situación. Eu manifesto que foi importante a colaboración porque ti sabes que nas anteriores festas de migrante utilizaste a rede cultural para potenciar a migrante. Este ano non quedou ninguna actuación para a rede cultural. Da rede cultural para a migrante. Entonces foi, a ver, houve que asumir os gastos todos. Bueno, pero sabedes que... No, sí, porque non me atañe. Sabedes que é unha Era realidade... 20 e pico mil euros o ano anterior, este ano Bueno, 16.000 a ver, euros só de Diputación. Eu manifesto, nós entramos no goberno, Nos hai non un- había ninguna sola actuación da rede cultural para a festa do migrante, entón houve que asumir todo, e para nós foi importante que a Secretaría Xeral de Migración se implicase e colaborase con eso. Ninguén está dicindo Entonces, que non se implique, vale, pero- que ten a obligación de implicarse. Hasta agora, cando se implicou? Durante o teu mandato, non se implicou. No, Pero solicitaste, non? Solicitaste. Se non se lle solicita, non se Unha implica. cousa é A solicitar. Diputación ten unha rede cultural. Non me falta andar que nin de limosna. E con respecto ao gasto privado. Pensa, se se quixera pedir limosna, pedir que as administracións axuden, A ver, bueno, que as nós pediremos moita limosna desde logo, para que o ano seguramente. Non me corresponde. Non me importa. Contéstense. Sí, sí, sí. Bueno, si queres. A ver, cando hai unhas vías de axuda, están para todos os concellos aí á vista. Que queres dicirme? Donde está ese plan da Xunta de axuda para esos actos? Donde? Pero penso, Porque a rede cultural licítase, todos os anos sale, todos os concellos o vemos e nos corresponde o que nos corresponde. Esa é a forma de transparencia política. O resto, a mí non me parece, perdóname que o dúbide. Eso sí que me parece, aí é onde a Nova non foi ao acto porque sí lle pareceu partidismo. Sabes? Que está ben, que viñera. pensa, mira, Bueno, eu, sin aí entrar en debates políticos, calquera representante, No, debemos entrar en debates políticos. Escoita, Non personales. No, pero agora, deixame que che corresponde. Calquera persona que este representando o Concello, o que ten que intentar traer para o noso Concello máximo posible. Sí, Eu se chamando a porta da Secretaría Xeral de Migración, traen para o noso Concello, encantado. Sí. E non me importa que lle chames limosna, porque daquela vou pedir limosna a todas De as todos persoas. modos, eu rogo planteino outra cousa, porque eu vexo ben que tichamos, se ese é o mecanismo que ten a Secretaría Xeral de Migración para ter a Andrea Pousa a Valedubra, vexo ben que chamos a Secretaría, ou como que semana, Feijóo. Non teria problema. Moi ben. Eso sí, chamo para o ano que ven, pero que non veña a dar o discurso. Esa é a diferencia. Simplemente son matices
Claro, pero é o teu matiz. Sí, claro. Con eso, pois, Eu considero que un secretario xeral de Migración está autorizado a dar un discurso nunha festa de migración, porque o dá como secretario xeral de Migración, non Sí. como miembro do Partido Popular. Entonces, é a discrepancia. Claro, Por eso te digo que eu, ainda que cambie de color político, seguiré invitando ao secretario xeral de Migración. Pois espero que para o que teñamos un secretario de Migración do Partido Socialista. Eu espero o contrario, pero... O resto de grupos políticos, algo que apreciar? Bueno, pero como interviron aquí tamén os de novo, pues, se quería comentar algo. Bien, pasamos ao punto 14.2, preguntas. Lelas ti, Antonio. Estamos aquí tres preguntas. A primeira é que obras se realizaron este verano nos colexios, que empresa as realizou e cal foi o importe das mismas. Solicitouse orzamento a empresas do Concello para a súa execución. Respondo esa pregunta. No Concello realizáronse nos dous colexios obras de mantemento, foron levadas a cabo polo personal do Concello. E no Colexio Benvibre fíxose unha obra que foi contratada directamente por Educación, desconozco o importe, unha obra de reforma no gimnasio municipal. Todos. Sí, bueno, foi tramitada por Educación, afortunadamente hai traballadores do Valdodura aí ¿Es gimnasio de primaria o de secundaria? de primaria. Primaria. Sí, tiraron os vestuarios, e estaban bastante deteriorados. Foi unha inversión de Educación, de feito ainda están en obras, co cal hai un problema aí que limpieza do colexio, porque Contratou directamente a Educación, a Consellería. Entón, o resto de preguntas xa quedan contestadas porque non formaba parte do... Segunda, a que se debe o atraso no inicio das obras que se quedaron contratadas na anterior legislatura. Está chegando o inverno. Sí, relativo a isto hai 4 obras que quedaron contratadas, bueno, que incluen diversas actuacións. Hai algunhas delas iniciadas, outras están paralizadas, unhas por cuestións técnicas, porque, bueno, en varios casos temos o director de obras, por vacación non está, e temos outro problema, que das 4 obras contratadas, só contratastes un control de calidade de unha delas. Entón, estamos a ver se contratamos inmediatamente o control de calidade, porque teóricamente antes do inicio das obras tiña que estar o control de calidade acorde a elas. Hai un solo, non sei como o mismo cal, foi que ser un error aí na contratación. Contratouse unha obra sola en vez das 4. Sabe o control de calidade. Entón, estáse contratando, nos 22 días é un contrato menor, vai se tramitar o antes posible. De feito, están en Porto Moro, tamén están paralizados por criterios térmicos, chamaron hoxe. Ali en Xermán, por un fallo que non saben os tubos como van, se van a dirección de obra e tamén está este mes de vacacións é complicado. Entón, agilizar, porque no inverno as obras quedan peor. vas a agilizar, a ver, nós tamén xa chamamos a edición de obra que viene antes posible e agilizar. Pero xa te digo, hai ese problema tamén, que está o control de calidad pendiente de contratar, só hai un, é facer un contrato menor para que buscar unha empresa que teña disponibilidade para vir xa, que as obras vas a fazer xa. O control de calidade é nese aspecto. É un contrato menor igual, dá igual que coste 800 que 15.000. Xa, pero que se fai en pouco tempo, quero dicir, non é... Sí, bueno, pero hai que buscar unha empresa con disponibilidade para vir xa. Ese é un problema. E o terceiro, constan que persoas que chegaron a facer a ruta da Fervenza do Xeroiro se queixaron do exceso de maleza que invade o sendeiro en determinadas zonas. Ten o goberno programado alguna actuación de conservación da ruta? Cando se vai realizar? Relativo a esa ruta, sí que está programada a limpeza, de feito queremos aproveitar a brigada de prevención, a brigada de lumes que está, que xa é para a limpeza de superficies forestais, e a parte queremos aproveitar que na segunda, creo que na segunda quincena nos corresponde un trator, bueno, mini trator este que temos na mancomunidade tamén para aproveitarlo para esa ruta. Que pasa? Priorizouse a limpeza de camiños de zonas forestais próximas a vivendas, digamos que é máis urgente, polo período de incendios, e despois sí que se actuará nesa ruta, e será tempo incluso na que se... Bueno, na que vos tamén fotes a Porto Mouro, que tamén necesita unha limpeza, a pesar de que a min cando tan manifestado que estaba limpa, necesita unha posta a punto. Entón, intentarás actuar sobre as ruas, aproveitando que a tua liña xa que empezou tarde, temos a creo que hasta o final dentro ou algo así. Con funcionamento. Bueno, dá 3 meses. Entón, intentarás aproveitar. Bueno, ahora, en cambio... Sí. Bueno, nos queremos preguntar sobre ustedes que ocupan a responsabilidade de mobilidade neste Concello. Como sabe, el día 1 de xullo, pois a Dirección Xeral de Mobilidade deu publicidade despois posteriormente o anteproxecto do Servicio Público de Transporte, un anteproxecto que se convertirá posteriormente no servicio que rexa en Valdura
toda Galicia, pero, bueno, como que nos atinxe aquí, tendo en conta que se podían facer alegacións ao dito documentos, hai pouco máis dunha semana que concellos da zona alegaron determinadas cuestións ante o proxecto. Nós consideramos que había alguma cuestión, non sei se vostedes entenden que fixaron un estudio e que alegacións plantearon como institución, como goberno. Non sei se consultaxes o estudio, establece, de feito, corresponde a 3 anteproxectos con 3 claves distintas, como se afectan a Val do Duque. Se pudeche ver, hai multitud de rutas e demais. O proxecto non é só ver as rutas, hai acompañado eso un estudio económico para que sean sustentables esas rutas. Entón, sí que eu non son experto tampouco nesto, o Concello non ten capacidade para ver isto, porque hai que ligalo a un estudio económico, evidentemente. Unha empresa non pode... Nós podemos propoñer unha ruta, pero ninguna empresa vai levar a cabo porque se ten un usuario. Consultámoslo con xente que si é experta na materia, non se fixeron alegacións, consideramos que dentro das posibilidades sí que máis ou menos queda o noso Concello coberto con as líneas. De feito, na súa moción vexo que tamén os que conocía moi ben os plazos, por tal, se quixo presentar algunha alegación. Non estou no goberno do Val do Duque, pero como membro da corporación se considera... Eu presenteina como, o sea, personalmente, eu pregunto a usted como alcalde de Val do Duque e como responsable mobiliario, porque eu sí que entendo que había unha alegación importante para facer, que era unha línea concretamente que é prácticamente constante, que van pola zona de Piñeiro hasta Porto Mouro, con moitísimas expedicións, que sí que habría que haber feito unha alegación, eu entendo, para que chegase, polo menos estaban vivos, porque era unha forma de poder, pois... Eu ao día, agora mesmo hai multitud de líneas. Non, pero sí, non sei, agora mesmo, sei que por Porto Mouro pasan varias. Creo que pola zona de Piñeiro tamén hai alguna... É unha liña que vean pola zona de Piñeiro... Se vimos aquí, é dicir, fan falta líneas por todos os lados. Non. Pero que sea, o que hai que ser é realistas. Que sean sustentables. Isto acompaña... Isto é analizar xunto de Galicia. Ese é xunto de Galicia. Eu comentei no con xente experto en materia, aconselloume que, bueno, que era perder o tempo, co caso, estaba a relación, digo, por eso, sí que se mirou, sí que hai, bueno, de feito, teño todas as empresas, miráronse, e, bueno, ten un estudio económico complicado, de feito, ojalá se cumplan estas todas que hai. Claro, que incluso había xente que tiña dúdas. É unha cuestión que debemos de estar moi encima. Sí, estou de acordo. E de feito, hai que... Se conseguimos que se manteña todo o que hai no anteproxecto, eu creo que podemos estar con dentro. A ver as empresas, porque o problema que teñen hoxe as líneas de autobús son xusto que sean sustentables para as empresas. Por a nosa parte, compromiso total, eso te digo, en caso de que se queira facer alguna actuación, faceremos unha consulta, eso eu creo que nos interesa a todos que o plan de transporte sexa o mellor posible. A seguinte pregunta é, bueno, nós recibimos determinadas queixas por como se prestou o servicio da limpeza de cunetas neste verano. Estás prestando ainda, pero completamente, como xa viche, se pode saber, pola forma, porque, bueno, as queixas que recibimos centrábamos en que en determinados puntos, pois, non quedaba ben, e noutros, pois, quedaba a erva moitas veces quedou en riba de Veiras Rúas, ou en riba das estradas. Entón, si coñece esas situacións, ten coñecemento de que existiron esas queixas, así... Sí, de feito, esas queixas transmitiron ao Concello. Cal é a situación da limpeza de cunetas? Nós chegamos ao goberno, encontramos un tractor, unha desbrozadora. A desbrozadora, bueno, hai un conductor que contratou para o anterior equipo de goberno. Eu non vou cuestionar a súa profesionalidade. Non é profesional dese tipo de traballo, co cal, o rendimiento non é unha persona que leva toda a vida andando con esa máquina. Vai mellorando, evidentemente como todo, ninguén nace aprendido. O traballador que ha contrato este febreiro, entón temos un traballador que fixamos desde a nosa parte. Reforzamos o servicio, modificamos horarios, o trator empeza a 7 da mañá, traballa hasta as 8 da noite, para aproveitar o máximo posible. O acabado, eu tamén reconozco que podría ser mellor. Non, de cara a nós non podemos fazer outra cosa, o traballador está aí, está intentando axudar o máximo posible, eu creo que o fai o mellor posible. O segundo traballador xa anduvera ca desbrozadora, el mesmo manifestou que a máquina estaba mal, de feito a máquina, bueno, leva en joystick unha placa electrónica, a placa estaba puenteada, cando nos collemos o trator, funcionaba mal, ao revés, houve que metelo, bueno, arreglaron aquí, entre os técnicos de aquí do Val do Dubre. Agora vai mellor,
pero evidentemente vai como vai. De feito, xa transmitimos a xunta a necesidade, que temos outro trator e outra máquina, dun equipo. Creo que para este ano non vai haber. Pero bueno, nós xa solicitamos que necesitamos outro equipo para mellorar isto. De todos os xeitos, tamén estamos coa fase de contratación, a ver se contratamos unha empresa que nos meta máis tratores e máquinas destas para, unha, reforzar o servicio xusto nas casas e, aparte, cumplir o convenio de tratamentos preventivos, que tamén acaba o 30 de setembro, o cal hai que reforzar tamén unhas hectáreas de camino. Coñecemos o problema, pero dentro do que cabe, intentamos solucionado, ampliando o horario, pero bueno, as limitacións son as que son, levamos 2 meses, evidentemente un concello de 2 meses. Se diga que a mellor en determinados lugares, pois a mellor para, digo, simplemente, non sei se o valorarás ou se xa... Que é mellor? Pois que os tempos non sean a mellor tan rápidos, pero a cometer menos tramo, quede mellor. Dentro da capacidade do remate de cada persona, a ver, Claro, a experiencia... Claro, non poño en duda o que hai, pero faz o que se pode. Pasamos ao seguinte... A seguinte pregunta, bueno, vai relacionada coa xuntanza que mantivestes o alcalde, o primeiro presidente alcalde de Santiago, o concelleiro de Seguridade, o señor Muiños. Pois, da nosa parte, o que queremos saber é a que acordos se chegaron a esa xuntanza, porque podemos ver nas redes sociales que fora desde reunión a Santiago, Carlos parece moi ben, que seguro que vos trataron genial ali, se pasa a Raxo, pero claro, quedouse unha foto. Entón eu o que vos pido é que cando teñades unha reunión, que espero que dades as explicacións públicas que teñades que dar sobre a mesma, que informedes, como tedes que informar, porque de xeito contrario unha foto vosa, pois... Relativo á reunión, sí que se fixo, e máis, anunciouse para que se houbera como reunión. O que pasa é que eu non podo anunciar un acordo que non está fechado. Mantivos unha reunión, por un certo caso, e cuestionan a forma de transmitirlo. O teu partido político, Santiago, puxo mesmo unha reunión, onde tiña que manifestar. Pero o teu partido fixo mesmo. Por qué? Porque non hai un acordo cerrado. O cal manifestouse a reunión. Posteriormente saiu nas redes sociais para que era a reunión. Podes explicar tamén mellor o Concelleiro de Seguridade, por un vehículo que teñen eles en desuso, como un vehículo motobomba. Bueno, explica yo a ti. Creo que Antonio tamén por o noso partido político paga as cousas mal no Concello de Santiago, como despois demostrei, como fixeron, non implica que eu poida pedir a responsabilidade de pedir que é deste pleno municipal. Eu non podo informar de algo que non está cerrado. O cal, informarse de que nos va a fazer un vehículo é mentira, porque non está cerrado. Informamos de como unha reunión. A ver, a reunión solicitei meu por un tema, xa en 2018 falaba con Antonio, non sei se acorda do tema de un camión que en Santiago cambiaron por levar un camión novo, que daba un camión en desuso con 45.000 kilómetros, o sea, que eso non é nada, nos anos que ten, e se non decidían, obviamente, para a altura, entón que non estaba de acordo era de tema. Pois pedía de reunión para retomar ese tema. Levamos de feito a parte de bomberos sobre o camión, o tempo que leva ahora parado ten uns frenos que están derrotados, que había que mandar un mecánico. Por iso nos chegou a acordo. O que hai que fazer primeiro é que vai a un mecánico, revisar o camión, eso non supón que nos vai a meter nun gasto, que nos irase. Está ben, nos irase por ele. Fui ao acordo que chegou por iso, non se sacou nada, e de feito, bueno, non saliu nas redes sociales, pero un día despois eso saliu na prensa, e na prensa ponía que era exactamente por ir por un camión de incendio. E nada máis que retomar o que se había empezado a andar. Vale. A seguinte pregunta vai relacionada con isto. Sí, sí, claro. Xa que saliu o tema da reunión con respecto ao Congreso de Bonsais, que houve por aí algún comentario, eu decido que digo sempre as cousas como ustedes. En ningún momento, por parte da organización do Congreso, solicitou nada a este Concello para esta celebración. O ano que solicitou, o Concello colaborou, está aí a factura que se pagou, incluso máis que outra vez, que, por tanto, non quero que se use a mentira para usar eso. Non estou acusando directamente, pero houve por aí comentarios de xente vinculada aos partidos e
que veña o organizador ou que veña, se hai alguna solicitud, a única palabra que estuvo nese aspecto foi un día na cera, dicíndome que este ano posiblemente non se fixera aquí, estaba mirando outro sitio. Despois, outra vez, dixo, ao mellor facémoslo aquí, e non houve outro comentario de ningún outra solicitud. Por parte do goberno se colaborou con esa actividade sempre. Hai que ter un límite nas Por esa parte non se manifestou dicindo que vos non... cousas. O que sí, fomos, é unha... se pode solicitar que lle axude a Santiago, pois é unha unidade. Nós como goberno, gostaríamos que se celebrase aquí, podemos